Verán con movimento en Portosín, a lonxa local e os cerqueiros rexistraron uns meses con boas capturas, circunstancia que rompe co vivido no sector en anos anteriores. A frota de cerco do porto de Portosín está a vivir un verán con bastante movimento no mar. As especies achegáronse á costa e os profesionais puideron capturar diferentes peixes, algo que favoreceu o sector, xa que non só se puido capturar a tradicional sardiña, senón que o xurelo, por exemplo, tamén apareceu antes de tempo. Fai anos que o xurelo aquí foise disminuindo, normalmente sería en setiembre cando empezaba a salir os xurelos, hasta outubro, serían campañas boas de xurelo, pero bueno, parece que sí que os barcos xa están pescando agora. Eso é unha boa señal, incluso creo, que supoño que estarán todos de acordo en que este ano para os barcos do cerco en general, non só xa en Portosín, foi totalmente factible, tanto na xarda, na anchoa e na sardiña. Agora estamos xa nos últimos cupos que nos quedaban, estamos un pouco xa máis restringidos, pero agora que chegando o xurelo, que se está vendo que pode ser que chegue, e está chegando, pois podese cubrir o ano bastante un superávit. Polo que sinala que este período estival está a ser positivo para as embarcacións e para os profesionais. Creo que foi positivo, hasta ahora vai sendo positivo, estamos a mediados de agosto, eu creo que foi un ano moi favorable para todas as empresas en general, para rematalo, pois creo que pode ser factible tamén ca chegada do xurelo, co intercambio da sardiña, co trasvase da anchoa. Somos optimistas e creo que se poden facer mellor as cousas e non andar con estas cousas de cambios de especies, bueno, creo que foi un ano moi favorable. Os prezos en lonxa tamén acompañaron. O pasado ano o quilo da sardiña non chegaba ao euro, valor que neste exercicio se incrementou. Os cupos establecidos para cada embarcación, barcos grandes, barcos máis pequenos, foi totalmente aceptado pola pesca, polos barcos. Foi aquí en Portosín pouco, foi casi todo, houve unha media de €1, non baixou a sardiña, incluso desde marzo. Segueu un precio estable, hai barcos que me dicían que eu no verano fago tantos cartos. Traemos o noso peixe, ese cupo que temos, o precio que leva, temos aquí na ría, aforo gasoil, gano €1.000 máis de gasoil ao mes, creo que foi moi favorable. Creo que ten que seguir así a cousa, pero ten que seguir constancia, é dicir, non se me pode acabar a sardiña e andar con intercambios. Ten que chegar hasta o final da cuota, do tempo que sea de pesca. Algo para o que pide unha mellor xestión e un reparto máis equitativo da cota entre España e Portugal.